Unha boa configuración da privacidade da conta facilita un maior control sobre a información persoal e as interaccións con outras persoas. A continuación, veremos paso a paso como revisar os principais axustes de privacidade da túa conta de TikTok. Para empezar, entra no teu perfil de TikTok e accede ao apartado de Axustes e Privacidade. Dentro do apartado de Privacidade, podes activar a conta privada para controlar quen pode seguirte e ver os teus contidos. Ao activar esta opción, só as persoas que aprobes poderán ver os teus vídeos, directos e información do teu perfil. Tamén podes controlar quen pode comentar nas túas publicacións, limitando os comentarios só aos teus amigos ou a calquera persoa. Outra opción importante é definir quen pode mencionarte. Todo o mundo, só os teus amigos ou incluso desactivalo por completo. TikTok tamén permite mostrar cando estás activo ou a túa última conexión na aplicación. Ademais, podes desactivar a sincronización de contactos se non queres compartir a túa axenda con TikTok e limitar o acceso á túa localización. Revisar estes axustes axúdache a ter máis control sobre a túa conta, as interaccións e a información que compartes en TikTok. Porque en privacidade, cada dato conta.